mismo estoy metida en esta planta, que es lo que me está ayudando a cogerme, pero mirad, no hay nada. Yo lo estoy buscando desde anoche. Estoy buscando a mi hijo desde ayer y estoy tratando de llamarlo y no hay comunicación con él. A Dina cebouse coa Comunidade Valenciana, pero tamén deixou moita dor en Castela Mancha e en Andalucía. Foron en total 237 persoas que morreron hai hoxe xusto un ano. A maior parte delas, 229, na provincia de Valencia. Por cada un deles, os veciños do centro da cidade estenderon esta mañá unha manta térmica de emerxencia. As bandeiras locen a media asta e houbo minutos de silencio nas localidades máis afectadas. Hoy es un día muy malo por todos los que nos faltan. Algunos teníamos amistades, amigos que perdieron la vida. Os reis acudirán esta tarde ao funeral de Estado que se vai celebrar no Museo das Ciencias de Valencia. Comezará ás 6 da tarde e será unha cerimonia civil onde o protagonismo recaerá nos familiares dos falecidos. Durante o acto lerase o nome das 237 persoas que faleceron na Comunidade Valenciana, en Castela-A Mancha e en Andalucía. Xunto aos reis tamén asistirán o presidente do Goberno, o da Generalitat Valenciana e a maioría de presidentes de comunidades autónomas, entre eles Alfonso Rueda. Un funeral de Estado non exento de polémica, xa que se limitou a presenza de fotógrafos, o que provocou a queixa de asociacións de fotoxornalistas. O Goberno valenciano declara o 29 de outubro Día de Lembranza das Vítimas da Dina. Anunciouno Carlos Mazón durante a declaración institucional que realizou no Palau da Generalitat. Antes gardouse un minuto de silencio. Na súa intervención, Mazón recoñeceu que durante a Dina houbo cousas que deberon funcionar mellor e dixo que agora non era momento para a confrontación, senón para reflexionar sobre o que sucedeu nos días dunha traxedia inabarcable. Sí debemos reflexionar ante el desamparo que sintieron tantos valencianos. Tratamos de hacer lo mejor en una circunstancia inimaginable, pero en muchos casos no fue suficiente y hoy, de nuevo, debemos reconocerlo. Este primeiro aniversario marcou a sesión de control do Goberno, pero xusto hoxe non houbo cara a cara entre Pedro Sánchez e Feijóo. A Moncloa marcou a estrategia de non entrar no corpo a corpo co PP. María Cheda. Si, escudouse Pedro Sánchez nas vítimas da Dina, dixo que por respeto a elas non ia responder ás preguntas de Núñez Feijóo, pero non empregou este mesmo argumento precisamente nin co PNV nin con Podemos, os que si lle ofreceu unha contestación. O Partido Popular acusou a Sánchez de mentireiro e lembroulle que hai hoxe un ano, cando solicitaron suspender o pleno, o Goberno volveu á Cámara precisamente para decidir sobre o Consello de Administración de Televisión Española. Tensión xusto nas vésperas da declaración do presidente do Goberno no Senado 18 meses despois da súa última visita á Cámara Alta. Antes mesmo de comezar, xa se podía entrever que ia ser unha sesión de control diferente. Nas bancadas predominaba a cor negra nunha xornada marcada polo funeral de Estado. Vamos a ponernos en pie y a guardar un minuto de silencio en recuerdo de las 237 personas que hoy hace un año perdieron la vida. Despois da homenaxe tocaba cara a cara, pero a orde de Moncloa contundente, non entrar no corpo a corpo co PP. ¿Piensa decir la verdad mañana en la Comisión de Investigación del Senado? Intentou no Feijóo, pero Sánchez declinaba a refrega. Creo, señorías, que hoy no es el día. E como dous non debaten, se un non quere, na réplica máis do mesmo. Señor Sánchez, miente más que su CIS y que su televisión española. Hoy es el día para la empatía, para el recuerdo, para la memoria de las víctimas. Sánchez non se deu por aludido e o PP acendeuse. Mira, lástima que esa empatía que hoy intentan representar no la hayan tenido hace un año, cuando les pedimos suspender un pleno, y ustedes quisieron seguir adelante. A voceira popular subiu o ton. Ha sido tan indecente que ha usado a las víctimas para no contestar a la oposición. Creo que en el día de hoy tenemos que reservar el debate de esta Cámara al recuerdo de las víctimas. Pero nin Montero nin o resto dos ministros abandonaron a estrategia marcada por Pedro Sánchez de non xogar nese terreo.
Na dina máis grave do último século en España morreron 237 persoas. Houbo milleiros de damnificados que perderon todo o que tiñan e tiveron que empezar de cero. Nas tarefas de reconstrucción participaron administracións centrais e autonómicas e o Exército e tamén os voluntarios que se centraron na limpeza das vilas destruídas e no apoio ás familias desfeitas. A previsión alertaba de chuvias fortes, pero nin a máis pesimista se achegaba sequera aos 600 litros por metro cadrado que caeron nalgunhas zonas. Choveu como a ninguén lembraba, en unha superficie considerable, desde a Horta Sur á cabeceira do río Magro. En Paiporta, 5 kilómetros ao sur de Valencia, desbordouse o barranco do Poio. A riada levouno todo por diante, estradas, pontes, vivendas e vehículos. De súpeto, volver á casa do traballo converteuse nunha cuestión de supervivencia. Ahora mismo estoy metida en esta planta, que es lo que me está ayudando a cogerme, pero mirad, no hay nada. Coas inundacións comezou a falarse xa de desaparecidos. Dúcias primeiro, centos pouco despois. As redes sociais fervían cos relatos de algúns rescates imposibles, pero a traxedia era descomunal. Yo lo estoy buscando desde anoche. Estoy buscando a mi hijo desde ayer. 229 vidas arrebatadas pola gota fría que non se puideron contabilizar ata varias semanas despois, porque, mentre sobre o terreo se buscaba os desaparecidos, España inteira se mobilizaba. De súpeto, todos éramos Valencia, un caos infinito onde a axuda desplegada pola Axencia Galega de Emerxencias foi moi ben recibida. Responder a ese cariño, pois de algún xeito, e ese xeito mellor que podemos facer que, lóxicamente, botarles unha mano a chique e alivialos pois, todo este sufrimiento que considero que está un pesadelo para eles. Mención especial para a xente nova, que deu un exemplo de solidariedade, coraxe e organización que podemos resumir nos nomes de outros 3 galegos, Denís, Aarón e Ismael. Desde que llegamos aquí, llevamos aguantándonos las ganas de llorar todo el rato, ya no podemos más. Y me dijo que iba a ir y me dijo vente conmigo y sin pensarlo, nos vinimos sin pensarlo. Hacemos o que podemos, esperemos que vaya mellor todo. Outra longa xornada de busca de desaparecidos, tamén de retirada das toneladas e toneladas que hai de refugallos, pero queda moito. Foron días complicados. Tenemos el garaje inundado hasta arriba. E a Televisión de Galicia estivo sobre o terreo para contar todo o que estaba acontecendo na comunidade valenciana. Isto é o primeiro que atopamos ao chegar a Paiporta, centos de vehículos apilados. En Paiporta, no mesmo epicentro da traxedia, ali houbo 56 mortos. Os nosos compañeiros ofreceronnos imaxes da destrucción. El río El Barranco pasa justo por el medio, arrasado. Acompañamos os equipos de emerxencia que chegaron de Galicia tamén en Alfafar. Retirar vehículos dos garaxes é unha actividade que vemos se repite nestes últimos días, unha acción moi necesaria. Diante das cámaras da Galega, os cidadáns valencianos foron contándonos como estaban a vivir eses días. Le dije, Eloy, está cayendo el fin del mundo. Estamos abandonados, Mucho miedo, la verdad. Eses días de outubro e novembro de 2024 nos que Valencia se converteu no foco dos medios de comunicación de todo o mundo. No caso Coldo, hoxe pasaron polo Supremo o exxerente do PSOE e tamén unha traballadora do partido. Negaron que houvese unha caixa B e contaron que era Coldo García o que recollía en Ferraz sobres con efectivo para repartir despois con José Luís Ábalos e outros. O exministro pediulle hoxe o xuíz que leva o caso que require información a Transportes para demostrar que cando falaba de folios co seu asesor non se refería a cartos como sospeita a UCO, senón os moitos documentos que adoitaba imprimir. A economía española modera o seu crecemento entre xullo e setembro, medrou 6 décimas, 2 menos ca no trimestre anterior. Penalizáronos as exportacións que caeron e aguantou a demanda interna. O crecemento interanual é do 2,8%. Segundo os datos do INE, están tirando da economía o consumo dos fogares e o gasto das administracións públicas. Aquí en Galicia medra a preocupación polas trabas xudiciais o desenvolvemento eólico despois de que o Tribunal Superior de Xustiza fallara contra un parque en Mazaricos que tiña o aval da Xustiza Europea. A sentenza asegura que a declaración de impacto ambiental foi insuficiente porque non inclúe o tendido polo que se evacúa a electricidade. Porén, a conselleira de Medio Ambiente defende que os trámites son correctos. Esa línea de evacuación xa lle dá servicio a outro parque e xa foi analizada. Por lo tanto, eu considero que hai un erro, unha sentencia errónea que deberían de revisar, pero en todo caso, se non se revisa, o que temos que facer é recurrir de novo ao Supremo.
Circular a media mañá por Santiago foi moi complicado. Un milleiro de taxistas chegados de toda Galicia colapsaron a capital para protestar en contra os vehículos de transporte con conductor. Nuria. Sí, tráfico moi lento por momentos aquí no centro da capital de Santiago de Compostela por mor desta concentración de taxis chegados de toda Galicia. Taxis que saíron do polígono do Tambre, que fixeron soar os seus claxons por toda a cidade ata aquí, ata San Caetano, como medida de protesta contra os VTC. Eles xogan moito coa demanda e co prezo. En trayectos normais, por exemplo, que hai pouco traballo, eles son €1 ou €2 máis barato. E hai que ter en conta que as súas declaracións, os seus impostos, van a Holanda, a Luxemburgo, non se quedan aquí. Os números falan no que vai de ano o número de vehículos de transporte con conductoras chamadas VTCs aumentou nun 80%, din as plataformas que a demanda avala o número de licenzas. Si tengo la opción, sí que prefiero un Bolt o algo así. Generalmente sale un poco más barato, ¿no? Sobre todo de noche, aquí se junta bastante gente y claro, para volver a casa pues es un poco follón. Na Coruña hai 3 empresas que prestan este servizo a Lady que só poden cubrir traxectos interurbanos. Os usuarios botan contas. Normalmente me meto en la plataforma, miro el precio del Uber y si sale bien prefiero coger Uber. Es un precio cerrado al final la aplicación, entonces te garantizas que sabes lo que cuesta. El taxi pues siempre es más, bueno, dependiendo del tráfico. E creen que ofrecen unha resposta rápida. Y a veces, pues yo que sé, llamas a los taxis, el número no te coge, ese tipo de cosas, ¿no? Que, bueno, te dejan así un poco descontenta, pero es un método al que hemos acudido toda la vida. O servizo público para cubrir desplazamentos en traxectos urbanos é competencia dos taxis. Os clientes buscan o servizo accesible que ofrecen. El taxi lo tienes en la puerta, el Uber tienes que ir al otro extremo. El taxi normal porque, claro, nos queda aquí delante de la parada, entonces, pues taxi, sí. Sigo escogiendo el taxi. ¿Por qué? Porque, no sé, creo que es lo local. Un colectivo sempre disposto a responder con atención cando hai necesidade do seu servizo. En medio desta polémica chega o anuncio de que a planta de Stellantis de Vigo aspira a fabricar taxis autónomos. O xigante automobilístico anuncia unha colaboración estratégica con Nvidia e Uber para explorar o despregamento de vehículos sen conductor destinados a servizo de robotaxi a nivel mundial. Comezarán producindo 5.000 unidades en 2028. A plataforma para fabricalos está asignada á planta de Vigo, polo que a factoría galega podería converterse no centro desta revolución tecnolóxica. En España, a día de hoxe, non poden circular vehículos sen conductor, pero países como Reino Unido, Alemaña ou Xapón si os autorizaron xa. En Londres, por exemplo, está previsto que circulen taxis e autobuses autónomos a partir da vindeira primavera. Hoxe saímos á rúa para facer unha pregunta. Vostedes subirían a un taxi sen conductor? Habería que velo, o sea, dependendo de como funciona e todo, pois supoño que se o fan é porque é seguro, pero habría que velo, claro. Aún si estoy en mis plenas facultades mentales, sí, pero si vengo de fiesta a las 5 de la mañana, no me fío. Sería como unha fase moi inicial, entón tendría que esperar. Y me gustaría probarlo si existe algún día, y yo apoyo esa idea. En Manzaneda asistimos hoxe a un cambio de guión. A moción de censura contra o alcalde socialista que se ia debater esta mañá quedou suspendida por decisión xudicial. Foi o propio rexedor, Amable García, quen presentou a denuncia. Manzaneda amenceu hoxe cunha moción de censura paralizada. A decisión xudicial chega tras denunciar o alcalde irregularidades na tramitación. Mantén que só 2 dos 4 concelleiros que a asinan compareceron en persoa vulnerando o que di a lei. Por vagancia, porque dos 4 diputados, os concejales poderon vir os 4. Pero é máis cómodo quedar en casa e non dar a cara que vayan 2 solos. Pois eu xa te digo, se hai posibilidades de que isto se retrase hasta a Navidad cando toque, o que diga a jueza. Que sí que van facer despois, pois que a fagan, home. Pero o Partido Popular esta medida cautelar non cambia a situación de inestabilidade política que se vive en Manzaneda cun goberno en minoría. É unha xogarreta, a verdad, que máis propia de outros tempos que non de agora. Bueno, pero supoño que así tamén se quitará a máscara e vemos que non lle importou ensuciar o nome de Manzaneda e embarrar o nome do secretario, que foi a quen denunciou. O auto fixa de prazo 3 días para que o secretario xudicial presente alegacións. De non facelo, a suspensión manterase.
Segunda xornada das dúas de folga do profesorado en Galicia, convocada pola CIGA e o Sindicato de Traballadores do Ensino. Hoxe trasladaron as mobilizacións ás delegacións territoriais da Xunta nas 4 provincias. E un cento de profesores pasaron a noite pechados en varios colexios para dar máis visibilidade á protesta. Reclaman máis investimentos para a educación pública con máis docentes, menos horario lectivo, baixar o número de alumnos por aula e unha mellora na atención á diversidade. O modelo educativo digital galego preséntase no Salón Internacional de Tecnoloxía e Innovación Educativa SIMO, que se celebra en Madrid. Galicia contará dende o próximo curso coa primeira lei de España de educación digital que regulará o uso das novas tecnoloxías na aula priorizando o benestar da comunidade educativa. Un modelo que aplicará a intelixencia artificial para dar resposta aos novos retos a través do proxecto Edugalia. O conselleiro de Educación visitou o expositor que o goberno galego ten na feira. Así, agochadas entre pementos, viñan as 22 toneladas de haxís que interceptou a policía en Almería. A droga viña de Marrocos e entraba na península a través do porto de Alxeciras en camións frigoríficos con destino a varias cidades europeas. Parte dela xa estaba preparada para vender en paquetes simulando chocolatinas. Os 20 detidos xa están en prisión. Unhas cámaras ocultas pillaron 4 veciñas de Lugo roubando cobre no aeródromo das Rozas. Gravaronas sacando o cable así, con toda a parsimonia. A Garda Civil levaba detrás delas dende setembro cando descubriron un burato do valo de seguridade. Cren que as detidas forman parte dunha organización especializada nestes roubos e que levaron centos de metros do aeródromo. En Pamplona detiveron 4 homes sospeitosos de violar unha moza durante unha festa universitaria. Crese que agrediron cando estaba medio inconsciente. A vítima apareceu desorientada nun parque. Os 4 detidos permanecen nos calabozos da Policía Municipal antes de declarar ante o xuíz a espera dos resultados de ADN. E unha nena de 14 anos morreu atropelada por un autobús nunha das principais avenidas de Barcelona. Foi nunha zona sen paso de peóns. É a 9ª vítima mortal en accidente de tráfico na capital catalá no que vai de ano. Aquí en Galicia, a xornada está sendo complicada no tráfico. Un accidente múltiple na autoestrada AP9, á altura de Santiago, provocou importantes retencións esta mañá. Hai un ferido e investigan se un dos coches circulaba dando bandazos, Xoel. Sí, eso foi o que indicou, de feito, Antía un particular que deu aviso ao 112 contra as 10:15 da mañá dun vehículo que circularía, ademais, invadindo os carrís contiguos antes de colisionar contra outros vehículos. En total, foron 3 os turismos implicados neste accidente que tivo lugar aquí no quilómetro 72 desta autoestrada AP9 o seu paso polo barrio compostelán do Castiñeiriño. Ata aquí desprazáronse efectivos da Garda Civil de Tráfico, tamén da Policía Local da capital compostelá e urxencias do 061 para atender a esa persoa ferida nun accidente que ademais provocou importantes retencións nas saídas do Milladoiro e de Ourense. Complicado tamén circular pola avenida Alfonso Molina da Coruña por outro accidente. Bateron un turismo e un camión de transporte de vehículos. Os bombeiros tiveron que rescatar unha persoa atrapada que trasladaron ao hospital con moitos traumatismos. A causa deste sinistro, houbo longas ringleiras de coches e tráfico lento na principal vía de acceso á cidade. Estupor en Ourense despois de que a Garda Civil sorprendera un condutor dun autobús escolar baixo os efectos da cocaína, mentres levaba varios nenos. Deu positivo nun dos controis especiais a este tipo de vehículos que se puxeron en marcha este mes, Isabela. Foi aquí na zona da Baixa Limia en Ourense, xustamente tamén onde no mes de febreiro outro condutor foi localizado polos axentes da Garda Civil noutro control, no que deu positivo tamén en cocaína. Levaba a bordo do seu autobús na ruta escolar 7 pequenos de entre 7 e 12 anos. Bueno, pois agora pasou algo similar. Nun control rutinario de tráfico tamén, os axentes pararon o autobús, fixéronlle a proba de alcolemia e de drogas ao condutor e deu positivo en consumo de cocaína. Levaba 3 nenos a bordo desa ruta escolar. Foi sancionado cunha multa de algo máis de 1.000 euros e perde 6 puntos do carné de conducir. En Portugal hai novidades na investigación da morte dun militar durante unha persecución a uns narcos. Nas últimas horas detiveron 2 españois, pero tiveron que deixalos libres. Agora continúan na procura dos autores, veráis.
Pois as autoridades portuguesas e españolas continúan a procura dos culpables pola morte dun militar gardacostas na noite do luns na foz do río Guadiana. Aconteceu nunha operación de vixilancia cando a súa embarcación foi embestida por unha lancha rápida, o que tamén deixou feridos outros 3 oficiais portugueses. Os culpables conseguiron fuxir despois de que arderan a súa embarcación. Xa onte a noite, nunha ponte fronteiriza sobre o río Guadiana, foron arrestados 2 sospeitosos, ambos os dous de orixe española e con antecedentes por narcotráfico. Levaban decenas de milleiros de euros que estaban tentando agochar. Porén, despois de ser postos a disposición xudicial en Portugal, que se abriu unha investigación por homicidio, foron postos en liberdade por falla de probas máis claras. As autoridades portuguesas din que hai outros sospeitosos. Precisamente onte, Portugal tamén aprobou unha legislación a semellanza da española para restringir o uso, construción e comercio de lanchas rápidas. E complícase a defensa do acusado de matar a tiros a un vecino de Colla en Vigo. Os peritos atoparon residuos de disparos nas mans e na súa roupa e ademais intercambiaran mensaxes ameazantes coa vítima. Balística identificou a arma, escopeta que se utilizou no crime, unha arma prohibida porque tiña o número de serie borrado. Había partículas compatibles con residuos de disparos nas mans e na roupa do acusado e sangue no marco interior da porta da súa vivenda. A análise do teléfono móvil confirma que tiñan relación. Reproduciron en sala un audio no que o acusado lle di á vítima que veña de novo pola súa casa, que non o vai pillar por sorpresa. Esa situación de acoso e de violencia exercida xa tempo atrás por parte do finado o meu cliente e bueno, que creo que vai a justificar a reacción. As forenses conclúen que o acusado actuou coas súas capacidades cognitivas conectadas e que non mostraba síndrome de abstinencia a cocaína. A drogadicción é precisamente unha das atenuantes que incorpora a defensa para pedir a libre absolución a máis da confesión, que segundo as acusacións queda desacreditada. O acusado único que facía era ir adaptando a súa versión conforme os asentes expoñanlle os indicios ou as contradiccións nas que incurrían. Piden ata 23 anos e medio de cárcere para o acusado por asasinato e tenza ilícita de armas. Nas últimas horas houbo en Galicia 2 episodios de intoxicación por gases acumulados en vivendas. O máis grave, en Cospeito, onde tiveron que hospitalizar 3 persoas. Alejandro. Sí, todo parece indicar que o problema estivo nunha mala combustión da cociña de leña. Os afectados, 2 mulleres e un home que tiveron que ser trasladados ao hospital de Lugo. Mesmo unha delas tivo que ser reanimada antes de ser trasladada. Afortunadamente, xa foron dados de alta nas últimas horas e xa están de novo na súa vivenda, pero hoxe tamén temos que dar conta dese outro suceso semellante no concello ourensán de Avión. Ali 2 veciñas tamén tiveron que recibir asistencia médica ao intoxicarse con monóxido de carbono por supostamente empregar carbón e unha estufa para cociñar. As que acaban de ver son imaxes de hai case 10 anos do incendio que arrasou a planta de Fandicosta en Moaña. Hoxe reviviron aquel incendio cun gran simulacro en que se trataron de corrixir algúns dos erros cometidos daquela, en especial a mala coordinación que houbo entón entre os medios de emerxencias. Carlos. O incendio de 2016 devastou as instalacións da antiga Fandicosta. Durante meses aquí non se puido volver traballar. A empresa, con problemas económicos, nunca se recuperou por completo e, de feito, ano pasado acabou sendo adquirida pola nova Wofco. O obxectivo do simulacro doxe é evitar que algo como aquilo volva a acontecer ou, se inevitable, cando menos reducir os seus efectos. Por iso, hoxe, aquí recreáronse diferentes escenarios. Un incendio industrial, unha vertedura contaminante ao mar e tamén unha suposta nube tóxica que se foi dirixindo cara a zona de Rande. Volvemos a 2016, pero para facelo mellor. Hoxe hai outro incendio, falso, pero máis grave. De feito, a ubicación do incendio xa se puso unha zona media da instalación, co cual hubo que dispor 2 puntos para ubicar o personal, 2 salidas. No simulacro participaron bombeiros, Protección Civil, a Policía Local e a Portuaria, a Garda Civil e ambulancias, gardacostas da Xunta e remolcadores. O reto era coordinalos a todos. Aquí en el 2016 hubo un incendio real
y toda la ayuda externa, pues hubo digamos una descoordinación de esos equipos de ayuda. Que foi un dos errores que cometimos no 2016. É dicir, no 2016 nos estableceu un posto de mando estacionario, fijo, en esta ocasión sí, entonces todos as agencias, os medios intervintes estaban reunidos nun lugar concreto e todas as órdenes partían dun mesmo lugar. Esta vez no simulacro morreu un dos feridos, pero o resultado en realidade foi moi bo. Sí, se aprendeu moito. Dentro do propio posto de mando está integrado todo o mundo. Eu teño información como responsable do posto de mando tanto de bombeiros como de autoridade, como policía local. Traballar en equipo e que faga falta falar o menos posible, non? Xa que cada un sepamos o que temos que facer ao chegar ao punto. Exercicios como estes son obrigatorios nas grandes empresas. O sistema S-Alerta activouse hoxe en Andalucía por risco extremo de inundacións xusto no primeiro aniversario da Dina de Valencia. Hai 43 concellos en aviso vermello en Huelva, onde o temporal xa deixa imaxes tan impactantes como estas. O vento forte causou estragos e deixa un ferido caer a estructura dunha terraza. As chuvias torrenciais están asolagando rúas, baixos e escolas e deixan varias persoas atrapadas en coches e casas. Tamén están en aviso por chuvia no sur de Portugal. A chuvia destes días empeza a notarse xa nos encoros galegos. En Galicia Costa, onde hai zonas con prealerta por seca, o nivel está de media no 43%. Un exemplo, o encoro de Eiras, que abastece a zona de Vigo, subiu 22 puntos nunha semana ata o 70% da súa capacidade. Con todo, non todos medran tan rápido. O encoro de Zamáns, tamén en Vigo, apenas medrou unhas décimas e mantense no 50%. E mentras aquí esperamos un novo temporal que nos vai afectar con forza mañá, no Caribe afrontan os efectos devastadores do furacán Melissa. En Xamaica deixa polo menos 9 mortos e todo o país declarado como zona catastrófica. Agora azouta o sueste de Cuba, provocando a evacuación de máis de 750.000 persoas. O furacán Melissa cruzou Xamaica este martes cunha forza de categoría 5, un nivel moi inusual. Os seus efectos devastadores están sendo equiparados a outros antecesores tan destructivos como o Katrina. Toda a illa sufriu chuvias torrenciais e a intensidade do vento sobrepasou máximos de 300 km por hora. Máis de medio millón de habitantes de Xamaica están sen luz e afectados por inundacións e escorregamentos de terra, e o goberno cualifica todo o país de zona catastrófica. Agora o que tamén preocupa é a devastación que poida provocar en Cuba, aonde tras perder forza en Xamaica chega de novo reforzado con forza 4, recargado pola humidade que colleu no mar. En 6 provincias do sueste da illa, na contorna de Santiago de Cuba, hai lugares que xa acumulan ata 90 litros por metro cadrado. O goberno organizou a evacuación de 735.000 persoas ante a posibilidade de que se produzan inundacións súbitas, derrubamentos ou roturas de presas. O seguimento que se está facendo de Melissa evidencia que o seu centro se está movendo a uns 16 km por hora. A previsión é que se vai manter como un furacán potente cando pase polas Bahamas a partir da última hora do mércores e tamén cando se achegue ás Bermudas o xoves. Reducir as emisións do CO2 dos barcos é o obxectivo dunha empresa galega. Hoxe presentou un sistema pioneiro en España que permite capturar esas emisións para despois tratalas en terra. Susana. Si tratase do sistema CapCO2 con tecnoloxía 100% galega, unha solución que permite capturar a bordo dos buques as emisións de CO2 dos motores mariños para despois, xa en terra, aproveitalo noutras aplicacións enerxéticas, por exemplo. O sistema pode instalarse prácticamente en calquera buque sen afectar o seu normal funcionamento, tanto para pesqueiros ou cargueiros como para barcos de pasaxe. O 3% das emisións de CO2 no mundo proceden dos barcos. Unha empresa galega deseñou un sistema que permite eliminalas empregando motores tradicionais. Nuestro objetivo es instalarlo en barcos de nueva construcción o barcos existentes. Es un sistema que es modular, que es compacto, que es sencillo de operar, que es seguro para la tripulación, que es eficiente desde un punto de vista energético y que es viable desde un punto de vista económico. Chamáronlle CapCO2, xa que captura a bordo esas emisións. Ponemos en contacto un disolvente con los gases de escape y hay una reacción química que captura el CO2 y queda integrado en ese disolvente, que se almacena en tanques en el barco. Na chegada a terra descargas ese CO2 almacenado. Se separa la disolución para extraer el CO2 y poder
procesarlo pues ya para una posible utilización del CO2 o para inyectar en el subsuelo, que hay proyectos por el mundo de este estilo. En un entorno en el que podamos sintetizar el CO2 capturado con hidrógeno verde, poder producir combustibles renovables de origen no biológico. O sistema é pioneiro en España. Presentaron o seu prototipo en Vigo e destacaron que se pode adaptar tanto a barcos de pesca como os de pasaxeiros, como por exemplo os que fan o percorrido ás Illas Cíes. Na Coruña, unha nova pelexa na ronda do Outeiro volveu a acender as alarmas sobre a conflictividade nunha das arterias máis transitadas da cidade. Veciños e comerciantes aseguran que cada semana hai 2 ou 3 leas na zona. Piden máis vixilancia e medidas que garantan a seguridade. Son imaxes da última pelexa rexistrada a plena luz do día na rolda de Outeiro. Dos mozos que estaban tirados aí no suelo, había muitísima xente aí mirando. Ya lo cogió, lo levantó y lo tiró para el suelo y luego ya estuvieron ahí ahogándose fuerte en el suelo. Y fue más gente para separarlos, cortaron un carril y bueno, me comentó un compañero que vino la policía, no sabemos por qué se estaban peleando exactamente, pero fue grande la pelea. Unha escena que, segundo contan veciños e comerciantes, repítese con frecuencia. Esta zona sí que é bastante conflictiva e hai bastante pelexas. É raro, 2, 3 a semana mínimo. De hace 2 semanas o así también hubo otra pelea al lado, también vino la policía. Droga. Denuncian a crecente conflitividade e inseguridade que hai na zona. Hai moita delincuencia e moito sacan carteiras, amenazante, aquí hai moita inseguridade. Seguramente un pouco máis de vigilancia, un pouco máis de constancia, ao mellor pois algún medio máis de outra maneira para poder que as calles sean máis seguras. Desta volta ninguén denunciou os feitos, polo que non houbo detencións. As persoas maiores poden ser un branco fácil para os estafadores. Para evitar caer nas súas redes, compra atender os consellos da Garda Civil. Entre eles, non dar nunca o DNI nin outros datos persoais e non premer nos enlaces que nos envían. Facer toda a xestión que poidan de xeito presencial, sobre todo as bancarias, non facilitar datos por teléfono, non premer nos enlaces que nos envíen por correo, non deixarse levar polas urxencias, confirmar que os nosos pagos cos nosos provedores se están a facer nas contas bancarias de sempre. Son algúns dos consellos que a Garda Civil lles dá aos nosos maiores para que non piquen nas variadas e intensas estafas que os ameazan. Tenemos que diferenciar entre las estafas físicas, o sea, la gente que va puerta a puerta intentando venderte chollos que no son tales chollos, y luego las estafas a través de las redes sociales, que también hay muchas. En eso tenemos un amplio abanico, desde la típica recepción de un mensaje haciéndose pasar por tu banco, como las estafas amorosas. Todas las prevencións son poucas. DNI hoy lo tenemos que proteger porque más que nunca es posible darse de alta en una entidad bancaria y sacar una cuenta, incluso pedir un crédito simplemente con el DNI de una persona. Entonces, si lo perdemos, corremos ese riesgo. En cuanto a servicios que no utilizamos, pues si yo no compro por internet, es absurdo que mi tarjeta permita las compras por internet. Voy a mi entidad bancaria, le digo que me bloquee ese tipo de operaciones. Os intentos de estafa cada vez son máis e máis variados, por iso os axentes lles dan os mesmos consellos que eles nos daban. Non hai pesos a 4 pesetas. Os aparcacoches de Ferrol están no disparador polas ameazas e os danos en vehículos, pero hoxe quixemos coñecer o outro lado, a versión dun home que leva moitos anos buscando algo de moeda para pagar as adiccións. Sen nomes nin imaxe, porque non se sente orgulloso. Que mi vieja no sabe que estoy aquí, tío. Tiene una duda, pero no lo sabe. Yo siempre trabajé, yo tuve mi sueldo y todo, y no lo sé, situaciones das que se lamenta, pero para as que evita buscar culpables, situacións dunha vida que se malogrou de camiño. Llevo 30 años en esto, es un bucle, estás en esta mierda. Un bucle que o leva cada mañá ao aparcadoiro do arquitecto Marcide, 2 horas de traballo con horario fixo para conseguir unha media duns 30 euros, o salario para calmar o mono. Y alguna base de vez en cuando. Depende del dinero que se tenga. La coca cocinada. Asegura que non ten antecedentes e doese polos compañeiros que lle dan mala fama. A mí me jode que haya estas movidas y estas peleas y jaleos y robos.
porque me está perjudicando a mí. Pero yo respondo por el tiempo que estoy yo. Sobre a posibilidade dunha segunda oportunidade, Complicado, con la metadona se sale, coño. Yo ojalá tuviera un curro, tío. Hasta me venía bien para desengancharme. Tener la jornada, ¿sabes? El curro, el día ocupado. son soños dos que desperta cun golpe de realidade. Yo en mi situación ahora mismo, pues no me lo planteo. A súa é a historia case repetida de moitos compañeiros de faena dos chamados gorrillas, das víctimas dos 14 asentamentos da droga que hai entre Ferrol e Narón, o gran supermercado dos narcóticos de Galicia. Venga, muchísimas gracias. Buen día. Atención a unha noticia que pode cambiar o noso coñecemento sobre a alimentación. Un grupo de expertos de prestixio internacional pide dende Vigo revisar as recomendacións de que as embarazadas e os nenos eviten certas especies de peixe. Dende 2010 hai evidencia científica de que o selenio que teñen os grandes peixes compensa de sobra os niveis de mercurio. No grupo hai xinecólogos, pediatras, cardiólogos, xeriatras e expertos en nutrición e sustentabilidade. Hoxe todos defenderon a importancia de comer peixe en todas as etapas da vida, sen excepcións, porque do fondo do mar veñen vitaminas, minerais e, en especial, ácidos graxos poliinsaturados vinculados co desenvolvemento neurolóxico. En los niños la ingesta debe ser un porcentaje elevado, casi el 2% de la energía. Por iso, e porque na escola comen o 70% dos meniños, fan un chamamento a incrementar a presenza de peixe nos menús escolares. Si tenemos que complementar en casa hasta llegar a las 3 o 4 raciones, si el niño nace la comida del mediodía, pues es más difícil de llegar a las 3 o 4 raciones. Pero a principal petición destes expertos é que as axencias de seguridade alimentaria revisen as recomendacións que ata agora fan as nais xestantes en período de lactación. Din que eses consellos están anticuados porque a presenza de mercurio no peixe está compensada polo selenio. Y a partir del año 2010 empezamos a comprender por qué ese consumo no era perjudicial. Estes expertos unían hoxe as súas voces nun acto organizado en Vigo por Interfish. Explicaron que o peixe espada ou o marraxo que pescan os palangreiros de superficie, a maioría galegos, son protectores da nosa saúde. E seguimos falando de mar porque o Parlamento Europeo acaba de ratificar que Italia poida seguir recollendo ameixas máis pequenas que as españolas. É dicir, o tamaño mínimo para permitir recollelas é máis exixente en España. María. Sí, a diferencia é tan só de 3 milímetros, pero aquí o tamaño sí que importa e desencadenou un tenso debate no Parlamento Europeo na xa chamada Batalla das Ameixas que gañaron os italianos, porque Italia poderá seguir comercializando ata o 2030 a súa ameixa de 22 milímetros fronte aos 25 exixidos para as ameixas galegas ou andaluzas. Os italianos alegan que os bivalvos do Adriático sempre son máis pequenos polas condicións ambientais, pero así a ameixa italiana entra no mercado español cun menor custo de produción e cun menor tempo de crecemento, o que xenera unha competencia desleal. Para España, esta decisión é un duro golpe ao principio de igualdade de condicións no mercado único da pesca. O BNG vai levar ao Parlamento, a través das emendas aos orzamentos de 2026, varias iniciativas para que Galicia sexa unha referencia en innovación. Ana Pontón asegurou que nos últimos 5 anos se deixaron sen executar 220 millóns do plan de investigación. Presentaremos unha emenda para incrementar en 250 millóns de euros o plan de investigación do noso país. Imos tamén apostar porque se haxa unha liña para a consolidación da carreira investigadora e tamén creemos que se debe de poñer en marcha unha rede de coordinación no ámbito da innovación. A Asociación Galega de Enfermos de ELA e a Xunta fan fronte común para pedirlle ao Goberno que amplíe as axudas a todos os afectados pola doenza. Din que a nova lei ELA contempla pagamentos que chegarían só o 5% dos doentes en fases máis avanzadas. Conta Manolo que foi futbolista, árbitro e albanel. En 2002 notouse torpe con dificultades para moverse e comezaron as probas. Sabes que teño? Esclerose lateral amiotrófica. Non tiña nin idea. Esclerose. Sabes lo que é iso? Pois é que é unha cousa moi jodida que vou palmar en 3 anos. E van 23. Di que ten o humor e o ánimo intactos, pero... A mobilidade vai a menos. Me teñen que me dar de comer, teñen que me dar de beber, teñen que me duchar, teñen que me levantar, teñen que facer todo. E tiveron que ir adaptando a casa as terapias e os equipamentos segundo foi avanzando a enfermidade.
Hai familias que non se poden permitir. Vamos, el ten unha pensión e eu traballo, pero senón é gracias ás axudas. El ten recoñecido o grao 3 de dependencia, pero quedaría fora das axudas creadas coa nova lei da ELA. Serían ata 10.000 euros ao mes para as persoas con ELA en estado avanzado. 5% xente que ten traqueotomía e PEC. Os outros non valemos. Xunta e a Gaela piden ao Goberno que amplíen o acceso ás axudas para que cheguen a todos. Necesitan facer terapias, necesitan un logopeda, necesitan un fisioterapeuta, necesitan moita axuda. Por eso lle pedimos axudas para todos os pacientes con ELA, non solamente para un 5% da poboación. A Xunta outorga axudas de 12.000 euros ao ano ás persoas con ELA cunhas 200 beneficiarias. A partir do ano que ven, quedarán libres de tributación. Os proxectos para dinamizar a lingua galega recibirán 1 millón máis de orzamento o próximo ano. O conselleiro José López Campos explicou no Parlamento que a Xunta cumpre así co compromiso adquirido no Pacto pola Lingua e lembrou que é a segunda suba consecutiva nesta legislatura. A maior partida desta consellería irá destinada á cultura, máis de 73 millóns. En materia de mocidade, medran as axudas do bono Emancípate ata os 3 millóns de euros. A oposición coincide en que a cultura, a lingua e a mocidade seguen perdendo peso político ano tras ano. Non é menor que a Xunta de Galicia consolide nos seus orzamentos en 2 anos consecutivos máis de 2 millóns de euros para a dinamización de políticas lingüísticas. Consideramos que é suficiente, nunca será suficiente, todos os recursos son necesarios, pero creo que sí estamos na senda, no compromiso